Oín dicir que os comezos nunca son fáciles, pero agora xa o podo asegurar. Era a terceira vez en 2 anos que nos mudábamos de cidade. Meu pai, por cuestións de traballo, viso obrigado novamente pola empresa a desplazarse. E iso suponía que toda a familia iría con él. Aquel 10 de outubro volvía a ser un comezo para mí. Estaba moi cabreada con todo, con meus pais, cos profes, con mundo. Lembro que chovía cando crucei por primeira vez a porta do novo instituto. E lembro que pensei que era horrible. Supoño que o meu mal ánimo tamén puido influir no que pasaría nos seguintes meses, porque non tiña ningunha intención de facer amigos. Para que? Se total nos volveríamos a mudar en pouco tempo. Ao chegar, a delegada da clase encargouse de ensinarme o centro e presentarme ao meu titor. Todos parecían amables comigo. En ese momento, pensei que, se cadra, non estaba tan mal aquel sitio. Tamén coñecín a Leila, unha rapaza da mesma aula que me pareceu moi simpática e que se ofreceu a ensinarme a vila pola tarde. Quedamos no parque e, como estaba unha agradable tarde de outono, sentamos ao pé dunha árbore e comenzamos a contarnos cousas da nosa vida. Leila é unha rapaza moi simpática e comenzou a contarme historias que ocorreran na aula antes da miña chegada. Fíxome rir, rimos moito e sentíme ben. Nin percibimos que se achegaban Nuria e Antía. Nuria é a líder da clase. Está repetindo é desas persoas que ou estás con ela ou está contra ti. Non sei moi ben por qué, pero eu non lle gustaba. Cando pasaron por onde nos e nos escoitaron rir, Antía pensou que era delas e avisou a Nuria. Viñeron cara a nos e, sen darnos a oportunidade de explicarnos, comenzaron a agredirnos. Eu lastimei moito un brazo, así que marchei para a casa coa intención de ir ao médico. Un par de días despois, Leire, que estaba preocupada porque non volverá a clase, chamoume e quedamos de novo no parque. Estivemos xuntas un bo anaco e quedamos de vernos ao día seguinte na clase, pero eu non daría chegado. Ao día seguinte, a primeira hora, cando ía cara á aula, vin que Antía estaba agardando por mí xusto ao lado da porta. Tive medo, pero non quería demostrarlo. Sen mediar palabra, volveu a agredirme. Eu non entendía aquel odio que me tiña, se nin siquiera me coñecía. A profesora de ciencias escoitou o golpe e saiu da sala de profes. Levounos as dúas á dirección e sancionounos quedando de tarde castigadas na aula. E non entendía que me obrigasen a estar con aquela rapaza toda a tarde. Se quería pegarme, estaban tolos ou que? Ao pouco de chegarnos á aula de convivencia, veu a profesora para falar con nós. Díxenos que estaríamos ali ata as 8 ou ata que fixéramos as pazes. Avisónos de que ia estar na sala de profes e que viría a cada pouco a ver o que facía. Marchou e perchou a porta con chave. Antía parecía estar tola. Empezou a golpear a porta e a insultar a profesora. Eu intentei calmála. Dícenlle que a mí por algo así me expulsaran do outro instituto e que podería ter problemas graves se non se tranquilizaba. Non sei como, pero Antía comezou a rir comigo. Cando se lle ocorreu chamar a Nuria para que viñese ali, eu dícenlle que me parecía moi mala idea. Non me fixo caso. Chamouna e en pouco máis de 10 minutos apareceu pola ventá. Estiveron falando un anaco e Antía decidiu
marchar pola ventá con Nuria e regresar ás 8:45, para cando volvese a profesora. Díxome se quería ir con elas. Eu contestei que non, pero antía convenceu. Díxome que sería unha boa maneira de caerlle ben a Nuria e deixar de ter problemas con ela. Aceptei. Fuxín con elas e recoñezo que antía me pareceu unha boa rapaz. Non ten nada que ver con Nuria. A Nuria expulsarme do centro para sempre por un problema grave con outra compañeira da aula. Agora, Antía, Leire e mais eu somos inseparables e pasamos as tardes falando no parque.